Oxe, aquí en Vigo, o Partido Socialista, eh, a candidatura reúnese ca plataforma só so sanidade pública. A atención primaria hoxe necesita desa reanimación e desa recuperación, como? Con inversión pública ou con cartos públicos, apostando pola sanidade pública. Iso é o que nos comprometemos socialistas hoxe e ademais de apoiar esa manifestación que se vai a facer o próximo 4 de febreiro. Temos que recuperar a atención primaria, que é o que une ademais a toda Galicia, deficitaria en toda Galicia, norte, sureste e oeste, e onde efectivamente faltan profesionais, falta recuperar centros de saúde faltan especialidades na atención primaria en definitiva hai que reanimala inxetarlle eh, inversión pública e en definitiva comprometernos ca primeira a porta de entrada da sanidade pública atención primaria esa Bueno, que non fai moitos anos todos recordábamos cando chamábamos o mesmo día e nos atendía un profesional sanitario. Oxe, prácticamente é prácticamente imposible cando non é inexistente en moitos lugares de Galicia, non solamente en Vigo, sino en moitos lugares de Galicia. Por tanto, recuperación, reanimación da sanidade pública, ese é o compromiso 100% do Partido Socialista.